Sabedes eses reels que empezan dicindo cousas coma ningún home esquece á muller que marchou da súa vida, sen drama, con dignidade e todo iso? Eu non sei se isto é certo, porque non estou na cabeza das persoas. Sempre se enfoca isto así de que home e muller, porque é a muller a que marcha con dignidade, porque se supón que as mulleres, e isto é así, o guión patriarcal di que nós loitamos por amor e todo iso, e certamente pasa. Pero eu creo que é certo. E eu, teño a miña explicación disto, e sosteñoa na teoría da dialéctica amo-escravo de Hegel. A dialéctica amo-escravo de Hegel diría que as dúas conciencias, que se atopan, inician unha dialéctica amo-escravo, onde unha conciencia quere dominar a outra. Logo, hai unha que sempre está coma no poder e a outra, pode rematar someténdose. Por iso digo o guión patriarcal, porque, está así escrito no nos evanxeos de San Patriarcado Bendito, que as mulleres acabamos someténdonos, xa se nos educa así, e eles xogan desde o poder. Pero a dialéctica funciona para calquer vínculo. Sería como que o ser humano ten esta tendencia a querer dominar. Hegel diríanos algo así como a que se inicia unha loita a morte, na que unha das conciencias morre simbólicamente ao someterse. E o que teríamos que acadar é a autoconciencia. E isto só se dá cando as dúas conciencias poden recoñecer e recoñecerse. O amor máis puro, máis auténtico, máis humano, que non ten nada que ver co romántico, sería ese no que as dúas conciencias consiguen o autorrecoñecemento. E ao tempo recoñecer a outra, é case o mesmo acto. Cando ti podes autorrecoñecerte, deixas de precisar o recoñecemento da outra conciencia. E por máis que o queiras, se non cho dá, claro que te vas retirar dignamente, porque ti estás recoñecendo a outra persoa desa forma humana, por quen é, polo que é, non queres xa sometela, pero tampouco te vas someter ti. E aí claro que te retiras dignamente, porque non tes nin máis que ofrecer, porque ese recoñecemento é o máis que ti podes ofrecer, e non tes máis que pedir, porque desde a túa autoconciencia eres tamén moi consciente de que a outra persoa está tentando recuperar a dialéctica amo-escravo. E aí eu diría que ti, que aquí falo un pouco tamén desde a análise das miñas propias vivencias. Ti és moi consciente da, voulle chamar, calidade do amor que lle estás dando a outra persoa, e eres moi consciente de que a estás recoñecendo polo seu valor intrínseco que ten só por ser unha persoa, pero se chegaches a ese punto onde ti te autorrecoñeces, podes ver claramente iso que chaman manipulación, non? Se o levases a esta forma de velo máis filosófica, podes ver claramente como a persoa quere retomar unha dialéctica
amo escravo que para ti xa non fai sentido ningún. E daquela, claro, tes que marchar. Ese é o punto onde ti marchas, non por falta de amor, senón porque non se pode recoñecer durante moito tempo a unha persoa que non dá o paso de autorrecoñecerse, logo ter esa autoconciencia. Aí Hegel diríanos que ese vínculo queda conxelado. Cando unha persoa si que acada a autoconciencia e a outra non, o vínculo queda conxelado. Eu diría que ti desde a autoconciencia, e por máis doloroso que sexa, entendes que aí non hai nada máis que facer, e eu creo que aí nace o de ninguén olvida a persoa que marcha con dignidade, e non é pola persoa, é porque ninguén, penso eu, pode olvidar o momento no que foi recoñecido como ser humano só por ser. Só por ser. Eras ti e eu recoñecíate. Sen ter que facer nada, máis que ser a persoa. E eu creo que aí reside iso. E non ten nada que ver con, non quere dicir que non te olvidan a ti. O que non olvidan é a sensación de sentirse absolutamente humanizados. Supoño tamén que non se olvida isto porque nunha sociedade onde nos deshumanizamos tanto, non creo que sea bo de atopar. E tamén creo que cando ti acadas ese autorrecoñecemento, non precisas que te recoñezan porque xa te recoñeceches ti. Aí entra esa cousa de que és moi exixente, és moi complicada, és unha tipa moi difícil, que significa só que che están falando nunha linguaxe que é a da dialéctica amo-escravo, que ti xa non podes volver a falar. Claro, faise difícil porque non funcionas coas dinámicas habituais. A persoa marchou digna porque marchou consciente do seu valor. Desde esa autoconciencia, a persoa marcha coa seguridade do seu valor. E incluso entendendo o valor que había nese amor. Non porque fose esa persoa concreta, senón polo que unha mesma representaba nese vínculo. E iso ti lévalo contigo. Iso non lle queda a outra persoa. E tampouco lle queda aquel recoñecemento que ti lle dabas.